CEDMAR celebrou o seu 25 aniversario consolidado como un dos principais referentes da investigación mariña, a sustentabilidade pesqueira e a economía azul, un acto no que a Xunta destacou o papel estratégico da entidade dentro e fora de Galicia. Un cuarto de século impulsando a innovación e o coñecemento no ámbito mariño. O CEDMAR conmemorou en Vigo os seus 25 anos de trayectoria cun acto institucional e a reunión do seu patronato. Durante a celebración, o presidente da Xunta puxo en valor o traballo desenvolto pola Fundación dende a súa creación, destacando a súa contribución á investigación científica, á mellora de produción pesqueira, á protección dos ecosistemas mariños e ao aproveitamento sostible dos recursos do mar. Poñer de manifesto que dende hai 25 anos, dende o ano 2001, aquí en Vigo, existe un centro que a día de hoxe é unha referencia en moitas cousas que estamos falando no Padroado, en investigación mariña, en vivir do mar dun xeito sostible. Remataba a reunión do Padroado cunha exposición das cifras do que supón a economía do mar en Galicia, que a verdade que son impresionantes, tanto en capturas, en acuicultura, o mundo da conserva. Ao longo destes anos, preto de 300 profesionais participaron en máis de 700 iniciativas vinculadas ao sector marítimo, mentres que na actualidade o centro mantén en marcha máis de medio cento de proxectos científicos. Somos unha das referencias, nalgúns sectores como a conserva a máxima, unha das referencias en Europa de facer as cousas ben, de vivir do mar, de que moita xente teña aí o seu medio de vida e de que se faga de xeito sostible. O CEDMAR ten moita responsabilidade, no bo sentido niso, en todos os proxectos que levou a cabo de investigación durante estes anos para a mellora da produción, limpeza dos mares, facer unha explotación dos nosos recursos de xeito sostible, unha infinidade. Rueda salientou tamén o recoñecemento internacional acadado polo organismo, que colabora con institucións europeas e desenvolve programas de cooperación en países de África e América Latina para mellorar as condicións de vida das comunidades pesqueiras. É unha parte moi importante que resaltábamos no Padroado, todos os proxectos de cooperación donde o CEDMAR foi o brazo executor da Xunta de Galicia en lugares que ademais son especialmente interesantes para facer relacións comerciais. Estou falando de Cabo Verde. Eu hai anos estuve visitando precisamente un proxecto de cooperación da Xunta de Galicia que pulsaba o CEDMAR en Cabo Verde. En Perú tamén, despois todo eso permitiu, o decían algúns dos membros do Padroado, poder establecer relacións de tipo comercial con eses lugares onde antes o CEDMAR fixo traballos de cooperación e transformou métodos que teñen que ver coa pesca moi artesanais e moi pouco rendibles en xeitos de actuar moito máis modernos. O programa de actividades do 25 aniversario prolongarase durante os próximos meses, con novas accións científicas e divulgativas para seguir achegando o labor do CEDMAR á sociedade.